Ola a todos e a todas, hoxe imos ver as funcións lóxicas parte 1. As funcións lóxicas son aquelas que se utilizan para construir condicións e que nos devolven un valor verdadeiro ou falso. É dicir, nós lle facemos preguntas a Excel e dependendo de se estas condicións se cumpren, nos devolve un valor ou verdadeiro ou falso. A función I nos devolve un valor verdadeiro se todas as preguntas que facemos son verdadeiras e nos devolve un valor falso se unha das preguntas que facemos é falsa. Vamos a velo co exemplo. Para que sexa verdadeiro, se ten que cumprir que o soldo sexa maior ou igual a 2000 e que a antigüedade sexa maior ou igual a 20 anos, senón será falso. É dicir, se non se cumplen esas dúas condicións, a función nos vai a devolver un valor falso. Con que, aínda que unha se cumpla, a función nos vai a devolver un valor falso. Se as dúas se cumplen, a función nos vai a devolver un valor verdadeiro. Entonces, empezamos igual a I, tab para entrar dentro da función, que o soldo sexa maior ou igual a 2000, punto e coma, e o segundo valor lóxico é que a antigüedade sexa maior ou igual a 20. Vale? Pechamos, copiamos a fórmula cara abaixo e a única que se cumplen as dúas, vale, preguntas, que as dúas preguntas son verdadeiras, é a última, que nos devolve un valor verdadeiro. A función O devolve un valor verdadeiro se unha das preguntas, é dicir, con que unha das preguntas sexa verdadeira, xa nos devolve un valor verdadeiro a función. E nos devolve un valor falso se todas as preguntas que facemos son falsas. Vamos a velo co exemplo. Para que sexa verdadeiro, se ten que cumprir que o soldo sexa maior ou igual a 2000 ou que a antigüedade sexa maior que 20 anos, senón será falso. Entonces, igual a O, tab para entrar dentro da función, que o soldo sexa maior ou igual que 2000, punto e coma, e que a antigüedade sexa maior que 20. Pechamos a función e copiamos a fórmula cara abaixo, é o mesmo, a única que é verdadeira é a última, vale? Porque a última, os soldos son 2000 e a antigüedade son 21. No seguinte vídeo vamos a ver a función O e I combinadas e a función I anidada con un si.